que ambiente. Ai, encántame. Que relax. Última sección daqui do programa, pero non a menos importante. É a sección Postdata. Unha sección algo distinta e que estará presentada por tres locutores fantásticos do Obradoiro. Eles son Martín Arufe. Que tal, Martín? Hola, que tal? Ismael Roales. Hola, que tal? Hola, Isma. E Jorge Álava, que desgraciadamente hoxe non está con nós, pero está moi ben e moi feliz na súa casa, ou onde sexa. En los nosos corazones. Sí. Exacto. Que tal, chicos? Que tal a vida? Que tal a vida? Pois Eso? moi ben, un pouco nerviosos, pero Sí, creo que ben. Tranquilos. Primeiro programa, guau, Asusta, non? De Asusta. pronto. A madre tope. mía. Sí, A pero tope, aí meu. Antes de saber un pouco de que ides tratar así o Postdata, por que Postdata? Por que ese nome? Vale, esa é boa. Vamos a ver. Tiñamos dudas sobre... Vamos a empezar polo principio. Originalmente isto naceu como unha sección un pouco máis de variedades sobre a Sí. universidade. A vida universitaria Sí, chamábase o a título sección. original era Vida Universitaria, que casualmente iba sobre a vida universitaria. Casualmente. O que pasa é que Sin quererlo ni beberlo. sí, acabamos facendo unha cousa que non tiña nada que ver. Exactamente. Así que chegamos á conclusión de que ese título non valía. Entón empezamos a A debatir debatir. posibles nomes. Como a sección vai tratar un pouco de cultura, dixemos, imos por un nome culto. Que son do máis culto que o latín. Pois nada. Que razón Nada. tenéis? O latín é o idioma culto da vida. Efectivamente. É verdade. Entón teñamos con unha lista de nomes, todas palabras en latín e expresións latinas, e decidimos que Postdata, como vimos ao final do programa, tiña bastante sentido. Pois é bonito, Postdata. Un pouco sen sentido, sen saber por que de que van falar. Pero así queda moito máis. Pero é bonito, Postdata, Home, gustame. pois data é máis ben... Isto xa é vocación profesional, porque eu o latín encántame, pero postdata é algo que vai despois do final, pero... Bueno, eso, que me Isto é un debate interno que temos, pero bueno. Sí, pero Eu non da estudiei igual. latín, sinto. Consideramos que podemos seguir como se isto non ocurrise, vale? Bueno, teño moitas ganas de escoitarvos. A ver, que tedes para nós? Vale. Que cousas? Vamos a ver, contovos un pouco de que vai a sección para xa non ter que facer para xa os próximos días ir directamente ao tema. Entón, esta sección vai ir un pouco de historia ou arte ou outras variantes. Cultura en xeral, sí. Queremos tirar un pouco por aí, entón, non no sentido habitual pedante, que nós estamos acostumbrados a clases de historia do instituto ou que é como algo pesado, algo que coste de digerir. Que dá ganas de dormir. Entón queremos xogar cos anécdotas divertidas, cos detalles, con cousas que interesen, para demostrar que a cultura non é só un señor con un bigote nunha habitación lendo Shakespeare con lume, bueno, É unha copa de viño na man Wow. e fumando en pipa. sí, eso tamén ten certo. Eso é tamén como ten certa erótico, gracia. non? Mais que, vale. Non, a ver, Eu estaba imaginando o señor Vance, pero bueno. O señor Vance, pois pode ser. Vance. Pero o señor Vance non era non era ten culto. bigote. Sí, que carcas, non quero seguir por aquí. Bueno, veña, a ver, contádenos. Ao lío, sí, Eso, que queremos tratar un pouco feitos anecdóticos da historia en xeral. Que traedes hoxe? Entón, a eso iba. Hoxe precisamente non imos facer eso. Que Porque como que habitualmente vai ser isto, pero como hoxe teñemos que presentar a sección, despois vai ser dentro de poucos a maín, queremos tratar un pouco o tema e todo eso. Entón, tiñemos como unha cousa moi interesante, que non moi soimos decir o que é, que xa virá a próxima semana. É surprise. Pero surprise. Surprise. Marvelous surprise. Marvelous surprise. Pero, entón, traemos un pouco como... variedades. variedades, sí. Variedades. Un pouco de todo. Ademais, como Jorge non está, O que Jorge está en París. Jorge, sei que me estás escoitando. Esta semana librache de traballar, pero para a semana non, O sea que... Jorge espabila, Sí. traballa. Pero Jorge, bueno, que está en París, aproveitando que está Jorge en París, Claro. traio Sí. vos un par de curiosidades sobre esa cidade. Porque Jorge Sobre está en París. París. Jorge está en París. Se Exactamente. Jorge non estivera en París, Non había. Non había. Pero Jorge está en París. Bueno. Sí. Pero, bueno, que o primeiro que se vos ven á mente cando escoitades a palabra París? Amor. Croissant. Amor. Amor, A non, cidade da Román, luz. Sabes por que París chamase a cidade do amor? Contame. Hai un muro en París no que a palabra querote aparece escrita en máis de 300 idiomas. Sí, é verdade. En Montmartre, non? Sí. Vale, perdón, sigue ti. É que estivas aí pouco. Bueno, conta. Sí. Que bonito, que bonito. Estiveches hai pouco, non? Steven of... Sí, fai pouco. Ti sabes que a Torre Eiffel cambia de cor cada 5 anos? Non? Sabes por qué? Por que? Porque, bueno, é para evitar a corrosión, pero a xente vota de que cor quere que se pinte. Que me dis? Que como Entón- bota. No primeira planta da Torre Eiffel Sí.
hai unha especie de enquisa Sí. e a xente vota de que cor quere que se pinte o próximo ano. Pero de calquera cor, pode ser. Sí, Tipo Pantone. sí, rosa, eu fucsia. vou aproveitar para facer un chamamento A todas as nosas bases. a todas as nosas bases para que a xente viaxe a París Sí. e voten que se pinte de multicor. Pantone En plan multicor. arcoiris. Como vai iso do Pantone? Bueno, non sei. Pantone, non sei Pero que o xa Pantone. sabemos, nas redes, en Redes Escaparate poñeremos, veña, todos xuntos a París. París. A pintar a Torre Eiffel. Bueno, dixo antes Martín tamén a cidade das luces. Isto Sí. é porque antes en París robábase moito e o alcalde de París dixo chorbo. Coruña. Chorbo, neno. Chorbo, é de Coruña. Sí. É verdade. verdade. É unha alcaldesa, non? Non era a muller do Cádiz, algo así. Eu creo Nin que idea. sí. Bueno, sí. chao. Bueno, pero vamos, que un galego en todo o mundo. Un galego. Dixo, chorbo, están robando aquí moito, hai que por luces, A ver, estou buscando aquí pasáronse. información, podo interrumpirte un momento? Sí. Según Interrompe. isto, a alcaldesa de París é Anne Hidalgo, ou como se Sí, de pronuncia. Cádiz. Será. Bueno, pues resulta que No, non é no, de Coruña, pero... Pero sí, sí que é muller, eso. Non é de Cádiz, pois nada. Bueno, Vaya segue. por Non Dios. sei, vou seguir buscando, espera. Que broma. Vos seguid a vos o que eu... Martín, para. broma. Segue, segue. E iso, que empezaron a poñer luces, como está facendo Abel Caballero tamén en Vigo, Un grande. por iso chamase a cidade das luces. E tamén, en mitad de París, hai un pulgar xigante en mitad da rúa, que non sei a que ven ter un pulgar ali. Porque é un pulgar de 14 metros, Guau. 18 toneladas, Wow. e podes tomar un café mirando un pulgar xigante. Bueno, chicos, que máis, que máis? Para ir acabando, dúas rápidas. A pirámide de cristal do Louvre Sí? ten as mesmas dimensións que a pirámide de Keops. Sabedes que é a pirámide de Keops? Non o dis moi Quéreme convencida, sonar, quéreme sonar. É a de Egipto, non? Sí, Sí. Sí, Sí, unha a das ver. máis famosas. como se houvese poucas en Egipto. Pero é a séptima maravilla máis antiga do mundo. A do Louvre. Non. Tía. Seguide, chicos, son horribles. Nada, xa para acabar, que non podedes, se tedes un cerdo en París, que Sí. non o podes chamar Napoleón. Como que non? Non. Como que non? Sinto moito. Por qué? Non podes chamar un cerdo Napoleón. Pero por que non podes chamar a un cerdo Napoleón? Home, pois a lo mejor Napoleón Porque os Bonaparte... franceses teñen cariño a Napoleón Bonaparte. Non, a ver, Eu estive na moitos tumba de Napoleón. E que tal? Sí. Pois moi grande. Como está creo. Napoleón? Pois morto. Como vai estar? Moi grande e moi morto. Non, grande el non era. Como Franco A como tumba. era? Pequeniño. Pequeniño. Bueno, parece Bueno, de que. Pequeniña. Tampouco... Proseguimos. A ver, Halloween. A historia de Halloween que todo o mundo coñece, ou casi todo o mundo coñece, pero non coñecemos moi ben os noticias, é Jack O'Lantern. Non sei se vos sona de algo. Non. De que? É algo que eu coñezo porque sempre me contaron no colegio, pero nunca me contaron ben de todo, entón é como unha idea que tiña recordo. Conta. Jack era un granxeiro que vivía na zona de Inglaterra. Tiña como fama de ser moi mala persona, moi tacaño e moi hurón. Entón o diablo enterouse desto. Foi ata ali, disfrazouse, transformouse en unha persona máis. E foi unha tasca a tomar algo con Jack. Estivo falando unha tasca. Bueno, ali sería un pub. Un pub irlandés. Un pub, dicen pub ali. Entón, creo que andamos mal de tempo, entón Non, vou segue, parar un pouco. segue. Vale, eso, que estivo falando con él e foi cando descubriu que realmente Jack era mala persona, que merecía ir ao inferno. Entón fixo un trato con él, que era que o iba a levar ao inferno, pero dáballe unha última voluntade. Sí, unha última voluntade, podía decir. Sí, entón, Jack decidiu que quería que o demo se transformase nunha moeda para poder pagar a ronda con esa moeda e así... Bueno, e así poder pagar. Pero o que fixo foi meter a moneda dentro do bolsillo, onde tiña un crucifixo, e empezou a sufrir o demo, e chegou o trato con el de que non lle volvería a molestar até dentro dun ano. Un ano máis tarde, por suposto, o demo volveu a aparecer. Esta vez díxolle agora sí que veño a levarte, non podes volver. Entón ofreceulle coller unha... Dixo, queres un último desexo? Me dixo, sí, colleme unha mazá deste árbol. Entón o demo acercouse ao árbol e Jack tallou unha cruz no árbol de tal forma que o demo empezou a sufrir e chegou o trato de que non lle molestaría nunca máis. Que guai.
Jack interesante. morre, vale? Nesta historia Jack morre moi pouco tempo despois. Cantos mortos aquí. Bueno, é o que ten Halloween. E vai ao ceo, e San Pedro dille que non pode entrar no ceo, que é malo, que non pode entrar. Entón, mandalle ao inferno. E Satanás tamén lle dille que non pode pasar, que teñen un trato e que nunca máis pode volver a ver a Satanás. Entón, non pode entrar no inferno. Madre mía. Entón, queda condenado a vagar infinitamente cunha linterna que inicialmente foi feita cun nabo, despois, por comodidade, transformouse en cabaza, pero bueno, eso, e así, por eso quedou infinitamente coa linterna esa, cunha cara dibuixada, condenado a vagar. Que pensas, Sisma? Que Jack era un pouco capullo, non se me escoita, creo. Sí, non, sí, te escoita. Escoitaseme ben? Sí. Era capullo. Sí, era un capullo. Xa. Conclusión final, Era Jack moi era un listo. capullo. Madre mía, unha última cousa. Conta, rápido. A Iglesia Católica, cando empezou a facerse grande, colleu esta tradición e transformouna no Día de Todos os Santos Sí. durante as épocas de Gregorio III e Gregorio IV, e por eso ahora mismo celébrase en gran parte do mundo cristiano este día como Halloween, porque é Claro. o Día de Todos os Santos. Os ides disfrazar en Halloween? Última pregunta. Non. Vou levar boina. Mal. Bueno, está ben. Boina. Vale. Bueno, está ben, chicos, moitísimas gracias. Esta A vos. sección a mí encantoume porque o pasei genial, chicos. E Así cada que, día coñecemos máis cousas, eh? interesantísimo de París e o de Halloween, Halloween, sí, Halloween. Halloween. De aquí a pasapalabra, Cristina. Sí, graciñas, chicos. Grazas, chao. Un placer. Chao. Así que zumba.